Estamos moi ledos de presentarvos estas pequenas peciñas teatrais que fixemos en latín para celebrar con vos o Samaín. Quixemos darlle un toque propio incluindo elementos que son propios da cultura romana, pero sen esquecer que o Samaín está vencellado á terra galega. Por iso nestas obras aparecen tanto persoaxes romanos e tamén da tradición galega. Como non pode ser de outro xeito, ambas culturas están unidas dende hai séculos. Son antigas e fermosas. E ademais damos un xiro actual aos persoaxes. Esperamos que vos gusten. Te sujeto el brazo. Tú no te preocupes. Ay, perfecto. Joder, cuidado, cuidado. Si no que esté sujeta Andrea uno, yo te sujeto. Andrea, tú sujeto un brazo, yo le sujeto otro. No, pero apóyamelo en tu hombro. ¿Qué? En Como el hombro. cebra. Ay, ay, ay. No, no. No, pero que sea seguido el rollo. Por San Xoán e por San Carallo, que a arviña máxica fan efecto e non me quede torcida outra vez. Eu son Luna, sacerdotisa romana. Onde estou? Luniña blanquiña como a coquiña. Eu son Moura, aquí facemos infusións para o corpo, o amor. Se cando para esquecer os novios, que busca unha bruxa romana por aquí? Pois viña buscando a forza da fariña, esa que non se usa só para as empanadas. Pará, que carallo facedes aquí metendo fume como se fase San Xoán? E quen é esa romana que parece que ven flotando nun porro xigante? Tranquilo rapaz, que la chegou até aquí por a perica, non é unha inspectora sanitaria. Ai, non sei eu. Este campesiño ten algo, non sei se o fume que me entrou amor polos ollos. Bueno, a ver, eu só viña a ver aí que se me roubaba de lo cebolo, pero ahora non sei se teño medo ou estou enamorado. Eu son Livia, viaxeira romana. Esta terra me fascina e me ilumina. Aquí a maxia viva, diferente, pero igualmente forte. Pero a ver, entón, que vides buscando realmente? A erva para ligar e viaxar sen cabalo. Non, rapaz, estamos buscando o poder do imperio e o poder da Mari. Se xuntamos as dúas, igual formamos o primeiro porro interdimensional. Eu nunca vi un ritual así, nin cando me equivoquei de culto e acabei adorando unha Non cabra. queda Benito, eh. Por suposto, pero non respiredes tanto. A ver, eso vino antes. A ver, rapaces, comezamos. A saia da Carolina ten un gato pintado. A Carolina baila o gato llorado. Bailaches Carolina, bailaches o dime con quen bailaches, baila con meu amor, baila con meu amor, baila con meu amor, Bailaches Carolina, bailaches señor. Eolum potencia, lumen, chocolates, novi santi. Aquí cada quen fai o que quere coas plantas. Amar, cociñar ou fumar, pero sempre compartimos que somos bruxas, non políticos. Estou segura que este viaje é o comezo dunha rave espiritual. E que a nosa hermandade una mundos, corpos e se cadra camas. Ala, moitas grazas. Manuel, que pensou que non era. Metí o tope. Como carallo van servir estes conxuros fora de Roma? O latín non é só unha lingua, non é só unha lingua. O latín non é só unha lingua, Marcos, é a voz da enerxía antiga. E veña, ensiname algo, espabila. Lux in tenebris luceat semper, que a luz brilla sempre na oscuridade. Luz in tenebris xa sempre, pero que ocorre se os pillades demasiado forte? Gústeme a tenebra. Sexa a luz da brada oscuridade. Por favor, maxista, necesitamos protección, miña aldea está en perigo. Queres protección? Toma protección. Vaya, así sí que va a ser protegida, pero me parece que necesitamos outro. Fugatio, tenebrae fugio. Será suficiente, maxistro? Non creo, porque só veñen 12. Noli oblistio omnia está en equilibrio. Non esquezas, todo está en equilibrio. Pero... Que dixo? Magistro, explica esta merda que non se entende nada. Pero a ver, eu que carallo sei, a ver, déxame pensar. Aqua vitae sanitas animi, auga da vida, saúde da alma. Esas foron as miñas primeiras palabras en real non sei. Ti cando naciche pegache un golpe na cabeza. Veritas in verbum potentia mais. A verdade está na palabra, o poder na alma. A ver, oh, guíanos. Pero quen fala? Jesucristo. Bo é falso, o mago rancio tamén se non as fumadas que deseo. Lembrade, mozo, a maxia que non respecta o equilibrio causa caos. Ay. Outro conxuro máis, pero a ver se acabamos unha puta vez. Terra firma, claerum clarum, pax lux aeternum. Gracias, maxistro. Nada. Ah, agora entendo como esta lingua sigue viva, polo menos cando escribí. Cala, Marcus, que o latín é o fío ancestral que une a maxia e a palabra aquí en Galicia. Moralexa de historia, non fumedes do que fumes a muller. Vete lonxe, senta, que en esta tierra siempre hay sitio para quien busca o saber. Dime, a miña parcera, que significa nosa lingua galega? A ver, eu sei que é unha lingua divina e fermosamente perfecta, pero nacía daquelas raíces latinas que sementaron os meus antepasados, pero tamén transformadas por alcohol, os ventos, as almas dos povos. A ver, no, que faláis aí aquí? Non andaréis falando aquí de sexo, vai, non, xa sei. O latín non é só unha lingua, incultos. O latín é unha lingua que tomou as forzas das xentes, as cores do vento e as almas da terra. Oli, vente! Oli! Boas, pódesme poñer aí un ron, porque a min isto do galego é que non me importa para nada. Pero tenche que importar, porque o lenguaxe non é só sombra, é luz propia, como esta néboa que cobre revela, que máis vive respira coa nosa natureza. Eu son néboa, guarda do misterio da memoria. A lingua é o fío que une os tiempos, donde o latín e o galego se entrelazan como as raíces dos carballos. A ver, oh, Canidia, non me sexas parvo. Recorda que o latín foi unha lingua que non estivo entumecida. Foi falada por nosas xentes e moldada pola historia. E é normal que as súas fillas como galego pois levan a súa xente camiño como espeta. Profesora, a túa sabedoría ilumina o camiño. Agora xa entendo que a lingua é unha maxia divina que se volve a inventar con cada xeración. Cando os romanos chegaron, trouxeron o latín dos mangueiros. Non era a lingua culta dos poetas, era a lingua do día a día. E a xente, entre cervexa e cervexa, mesturou a súa lingua cos seus cantos antigos de merda. Vaya ron de merda! A ver se te vou ter que aplastar, como intentaron facer os do galego, os do castelán cos do galego. A ver, ven que paga abogado. Ven, sobe, sobe. Oh, Dios mío. Estos putos tonos. Porque a lingua é tamén maxa, unha forza que nace do corazón do pobo. O galego sobrevive nas aldeas, nas cantigas e nas casas. Eu velaría por ela como fillón eterno da memoria e da vida. A maxia verdadeira está en comprender que o pasado vive no presente. E que o galego é fillo do latín e máis tamén desta fermosa terra chamada Galicia. Bueno, sí. Que esta noite sexa símbolo dunha alianza, non só entre nós, senón entre tempos, linguas e culturas. E Oli, acórdate de pagarlle o galo a Moncho. Nunca. E que os fíos da lingua nos unan sempre, como esta néboa que cobre revela. E ti, débesme 2 pesetas. Eu? Sí. Vou che dicir unha cousa moi clara. Ti crees en Deus? Sí. Pois que Deus che pague. Ala.